Hoxe inauguramos a reforma da Rúa Olivo, un dos viais realmente máis emblemáticos. Ese foi o meu compromiso e o compromiso do BNG cando nos presentamos ás eleccións de que o casco vello tiña que dunha vez por todas acometerse, tiña que facerse unha reforma importante. Por eso sería bo que recordáramos tamén un pouco o que era antes, como estaba esta Rúa Oliva, como estaba as rúas que acabamos de humanizar e de renovar, para lembrar como estaba, para que ninguén se lle ocurra xa nunca máis deixar o casco vello abandonado como estuvo nos últimos anos. Si os ciudadanos nos renovan a súa confianza, no vindeiro mandato será xa o remate definitivo desta rehabilitación do casco vello. Pero vai a seguir sendo un compromiso de seguir avanzando porque o casco vello, sin dúbida algunha, así o merece.